Este asteleiro parece ser que foi feito en 1942 pola familia do señor Ciprián, que eran a familia de Domingos de Andrés. Eles xa eran carpinteiros de Ribeira, é dicir, o señor Ciprián xa era a terceira xeración de carpinteiros de Ribeira. Entón foi ele un pouco o que acabou traballando aquí, unha vez que, bueno, os familiares foron morrendo, ele foi o último que estuvo traballando aquí, e despois a partir do ano 75 sí que seguiu traballando, pero xa un pouco solo de reparación de barcos de madeira. É dicir, xa non había esa demanda de construcción de barcos como para estar continuamente traballando, non? Ademais, bueno, do que é a carpintería de Ribeira daqui da zona, os últimos que temos constancia de que se construiu nesta zona foi precisamente os de Asteleiros e Hermanos Abeijón, Asteleiros e Varaderos, xa, que agora só fan reparación de barcos, que creo, se non me equivoco, no ano 2013, pois ainda fixo 3 auxiliares de batea, que son barcos xa dun tamaño, dun porte de máis ou menos sobre 20 metros de eslora, pero sí que ainda seguiu traballando. A partir de aí, xa non hai moita constancia de que houbera máis construcción de barcos nesta zona. Entón, o asteleiro de Ciprián, dende esa época, xa se abandonouse, entrou nun estado de ruína bastante, bueno, foi pouco a pouco, e no ano 2015-2016, pois xa foi un temporal daqui da zona, xa lle caeu este de aquí atrás, non? Esa parte de aquí atrás, entón aí xa foi cando o Concello xa tomou as rendas de decidir a compralo, falou ca familia do señor Ciprián, que ele xa había fallecido, falou ca familia para mercar o asteleiro e decidiuse xa a dicir, vamos a facer unha rehabilitación, non? Eu creo que tamén foi un espacio elexido dunha forma moi coherente polo espacio no que estamos, na ensenada de Broña, non? Bueno, como que reunía esas condicións máis alá do que era a recuperación do asteleiro, non? Porque aquí estamos falando de que nesta ensenada de Broña pois chegou a haber 9 asteleiros, é dicir, xa estamos falando dun entorno onde a carpintería de Ribeira, o sector industrial daquela época, pois foi moi importante. E no agosto do 2021 foi cando xa se iniciou o desmonte peza por peza do vello asteleiro. A partir dese desmonte, pois foron decidindo cales eran as madeiras que estaban en bo estado, porque a intención era recuperar todas aquelas madeiras do vello asteleiro para poder pensar que era unha rehabilitación moi respetuosa co asteleiro existente, non? E poder decir, bueno, pois non é un cambio de un asteleiro por outro, senón que é unha rehabilitación moi respetuosa co que xa existía.